Un home de 41 anos faleceu no lugar de quinta pertencente á parroquia de Santa Cruz de Viana, ao caer dentro dunha cuba de grandes dimensións. Parece ser que o home despuñase a quitar a tapa da cuba, caendo esta dentro e posteriormente a vítima intentou collela. Ao redor da unha da tarde, os servicios de emerxencia recibiron a alerta, activando o servizo de helicóptero e desplazando a todo lugar unha ambulancia asistencial, pero nada puideron facer polo home. Un suceso que consternou a todos os veciños do concello e tamén ao alcalde, que esta tarde achegouse ao lugar dos feitos nos que explicaba o acaído. A verdade é que é unha auténtica pena este caso que ocorre. E eu non sabía que había que a estes problemas, evidentemente, cando se coce o viño, que falase de cando se aviña, que non teña, que non metas a narices moi adiante nin a cabeza, porque os propios gases te poden absorber e quedas automáticamente sin oxígeno e, bueno, pues falleces, non? Eu non sabía que despois de pasar este proceso, porque agora xa é unha cuba que tiña o bullo, o oruxo no fondo, e que cando se lle quita a tapa, que ainda sigue, claro, esa zona sin oxígeno, e este pobre home, pois, ao parecer, quitou a tapa, debeu meter pois, a mão e a cabeza, e, bueno, pois, automáticamente quedou sin oxígeno e falleceu. E a verdade é que é unha auténtica pena, porque levaba moitos anos aquí co José Luis, na casa do Muñeiro, que lle quero como un irmão, me queda aí, pois, chorando como un lamento de caraño. E eu que o sinto moitísimo, que son casos que ocurren, que, insisto, moitas veces, ainda que sepas estas cousas, non te das conta e, bueno, pois, pasan, xe. Cando se anda cos tractores, e digo, bueno, esa zona de corta, que se sabe que é moi peligrosa, pero, como estás tan habituado, dices, no, isto nunca vai a pasar nada. Chega un momento que, pues, son casos rarísimos e estranhos, pero pues,